Bueno, pois o meu ollo consello é que vos animedes a probar este mundo da interpretación, e que, aunque se vexa difícil desde o outro lado das pantallas ou desde o lado do público, é máis fácil do que parece. Todos temos intérpretes dentro e ganas de meternos na piel de outros, e sobre todo todos temos moita imaginación para construir historias, non? Historias novas que queremos facer, que queremos probar. Cando provedes e entredes a enfundarvos noutras pieles, veredes que é bastante divertido, e creo que hasta é moi democrático, porque hoxendía podese facer cos móviles, técnicamente é máis fácil de contar historias e de interpretalas. Case todos nós estamos actuando a diario, pero interpretar con un pouco máis de rigor tamén dá máis satisfacción. Que non sale ben a peza, non importa, porque tamén hai que reivindicar o dereito ao fracaso. É un xogo, no fondo.